Ola amigos, neste vídeo vamos a facer un pequeniño achegamento ao que é as ferramentas para a articulación na gaita, non? Ben, antes de nada, ver o que definimos como articulación, non? Articulación, de entrada, vamos a pensar que é o proceso polo cal pasamos dunha nota a outra ou a propia emisión dun son ou a repetición de sons iguais, non? É un recurso que nos vai a permitir, pois igual que facemos na fala, non? Articular e mostrar diferentes estruturas. Pois no caso da música exactamente igual, non? O caso da gaita é un pouco diferente, se cabe, a de outros instrumentos, polo feito de que outros instrumentos de soplo directo, non? Polo feito de que temos un instrumento de soplo asistido. Ben, que quer dicir isto? Que nós non podemos ter ferramentas como a lingua para poder realizar as articulacións como ten un clarinete, un saxo, unha flauta, etc. Non? Ben, entón todo o que vayamos a facer, vamos ter que facer mediante os dedos, non? Ben, xeralmente, habitualmente, como queramos decirlo, empregábanse recursos como os picados, os batimentos, etc. No? Que non son ferramentas de articulación como tal, no? Porque non articulan. Que quere decir que non articulan? Que non hai un momento en que o instrumento pare de sonar, no? Senón que simulan a articulación, no? Hai outras gaitas que o que empregan, por exemplo, é ter o bordón cun mismo timbre e a mesma afinación que a nota base do punteiro, entón simplemente van a ela e prodúcese a sensación de baleiro nese momento e simulan esa articulación, non? No caso da gaita tamén temos a posibilidade de facelo mediante unha posición que o que xera é resistencia, non? Xera que o punteiro nese momento deixe de soar, non? Pero non así os bordós, non? Entón é un recurso mesmo interesante. Ben, dito isto, non é nada novo este recurso. Escoitamos a gaiteiros como poden ser Xosé Marentes ou Clemente de Ibias que xa empregaban este recurso, non? Isto sempre ten que ver a articulación cunha cuestión de construcción musical, non? Quero decir, que ten que ir moi relacionado co fraseo, non se pode articular aleatoriamente onde nos veña a noso caso. Importantísimo, deuse en chamar a este tipo de posición que xera resistencia posición de silencio. É unha realidade que é unha posición de silencio porque no momento en que tú poses esa posición o instrumento non sona. Ben, pero hai que ter moito cuidado cas palabras, coido eu. As palabras xeran realidades, non? E unha das realidades que xerou chamarlle posición de silencio é que fora utilizado simplemente como un silencio, é dicir, en moitísimos casos incluso como un corte demasiado abrupto, non? Para recursos rítmicos, que está ben, é un recurso máis, pero non no desenrolo dunha frase, non? E iso é o que vamos a intentar ver hoxe con uns exemplos moi faciliños, de acordo? Ben, vamos a entrar en materia. O que vamos a empregar, eso sí, é unha escrita estritamente musical, non? Que quero dicir con isto? A escrita que utiliza calquer outro instrumento, non necesitamos ningunha ferramenta extra, nin indicar corcheas máis pequeniñas ou semicorcheas para que indique un movimento dun dedo nada que poñamos no pentagrama, ou sea, todo o que poñamos no pentagrama é para sonar, se non sona non debe estar aí, non? Bueno, isto podríamos falar moito dos métodos que hai de escrita para gaita, pero non vai a ser hoxe, non pode ser todo xunto, non? Ben, vamos a facer uns pequenos exercicios nos que iremos dende a unha tónica a unha quinta, ¿sí? Volveremos á tónica e faremos un arpexio maior, ascendente e descendente. Sempre vai a ser o mismo recorrido. Ese vai a ser o diseño. E a través de articular en determinados puntos vamos a ir vendo como vai a ser diferente, ¿no? Pero sin ser, o sea, sin deixar de ser esa entidade de movimento de quinta ascendente, quinta descendente, arpexio maior, ascendente, descendente, de acordo? Ben, en algún sitio, non sei en cal, salirá
a partitura do que vamos tocar. Isto sempre vamos a realizar con bordón, primeiro porque a gaita é un instrumento de bordón, entón é interesante que estudiemos con bordón, non? Aunque despois hai música que podas tocar con bordón ou non, pero de entrada o estudo debe ser con bordón, sobre todo por unha cousa, non? Que é porque nos vai a dar unha clara referencia de que estamos mantendo sempre o aire dunha maneira correcta, non? Vai a ser como o noso diapasón, se o queremos ver así, non? Ainda que a articulación pode ser en todo o rexistro do instrumento, vamos a empezar polo máis básico, non? Movernos polo rexistro grave, nada máis, vale? Pola primeira octava, como decía. Ben, as diferentes posicións para a articulación. Esta é a que se doita chamar a posición base, non? Que sería co dedo 1, 2, 3, 5. A min para o do gústame máis co 6, porque así só deixo dos puntos de saída, non? Do aire. Ainda que en moitos casos tamén este axuda moito, sobre todo no grave. Este tipo de facelo así tamén diante era moito o que utilizaba Marentes, por exemplo, non? Pero para o do funciona moi ben. Para o re teríamos esta posición. O mi depende como faigamos, non? Eu vou empregar entón simplemente vou a mover o furado de atrás. Sí, perdón, o furado, o dedo de atrás, de acordo? No fa e no sol, simplemente ese dedo, sí? Ben, entón, vades a ver na partitura que puxen agora de referencia de entrada unhas pequenas estreliñas para os que non teñades moi claro onde se articula, onde articularemos, de acordo? Pensemos que a articulación sempre é sobre a emisión do son, sí? Ainda que articulemos cando se acaba unha ligadura no inicio da seguinte, realmente o que articulamos é o inicio da seguinte, sí? Estamos articulando, emitindo, de acordo? Vamos a ver. Ben, isto sería simplemente para que viéramos de onde hai que articular. E agora vamos a pasar aos exercicios en sí mismos, de acordo? O primeiro sería todo ligado. De acordo? O seguinte, ligaríamos os dous primeiros compases, o sea, o movimento de quinta ascendente e quinta descendente, e despois o arpexo por outra parte. Así daríamos entidade diferente a ambas zonas. Ben, ahora faríamolo de cada compás, ¿sí? Torerira, torarire, toi, oi, to. Ben, dos dous seguintes temos que falar unidos, xa que a nosa articulación vai estar definida polo tempo que permanezamos nesa posición que xera resistencia ou posición de silencio, como algúns se chama, non? Ben, canto máis tempo nos estemos nesa posición, máis corto vai a ser o son, porque máis tempo vai haber de silencio, non? Ben, entón, podedes ver que no primeiro simplemente vamos a articular cada unha das notas, en cambio na seguinte vamos a facelas curtiñas. Por que? Porque teñen ese puntiño de baixo, vedes, que se chama staccato, de acordo? Así, vamos a intentar escoitar a diferencia. Agardo que podades ver a diferencia, non? Entre sí? Ben, o seguinte exemplo temos ligadas de cada dúas. Dúas. Toe, tía, toa, tie, toi, toi, to. Seguinte exemplo, outra combinación. Dúas ligadas, dúas staccato. Dúas ligadas, dúas staccato.
Dúas staccato, dúas ligadas. Ben, a seguinte, podedes ver que temos 3 ligadas, pero ao final da ligadura é staccato. Que quere dicir? Isto é importante. O staccato non afecta a emisión da nota, afecta ao final desa nota. Si, roubamos esa cola. Entón, chegaríamos aí. E quitaríamos rápido o dedo, de acordo? Toco enteiro. Ben, agora faríamos 3 staccato e a cuarta ligaríamos ca primeira do seguinte compás, pero en staccato tamén. Top, tip, tip, ta, op, tap, tip, te, op, tip, top, tío. Iso é, ligada a última que me faltou antes, de acordo? Ben, por último, estes recursos non son para sustituir aos picados e aos batementos. Os picados e os batementos tamén os vamos a empregar. Ben, por que? Porque, aparte de que nos dan outro tipo de cousas, o picado pode acentuar, un peche de frase é moito máis delicado con batementos, se somos dedicados facendo batemento, claro. E aparte temos unha cousa, non? Que isto podemos levar hasta X velocidade, non? Non é como un instrumento de soplo directo que tes a lingua e simplemente vas cos dedos o que ti queiras, saco? Tes dobles, triples, bicanos. Nós todo iso vamos ter que facer con combinacións. Con este tipo de combinacións, pero tamén co uso de picados, batementos e tal, diversas combinacións dobles, triples, etc. Non? Ben, o sea que nese momento xa pasaríamos a simulación de articulación, de acordo? Nada, agardo que isto vos fora mínimamente útil e se vos gustou e todo iso e vos foi útil, pois faremos máis. De acordo? Chao.